buenos días a todos e a todas. Bueno, vamos de alguna maneira facilitarlle a aquela xente que queira facerse socio nesta segunda volta, non? Aínda que quedan, creo que, máis partidos para xogar na casa que na primeira, bueno, aquel que queira acompañarnos en este ano histórico do club, non? A idea é que todos aqueles aficionados ao fútbol e que se queiran introducir no club como arosistas, agora teñen a oportunidade pagando a mitad do carné facerse socio, ¿no? La campaña es muy sencilla y un eslogan que yo creo que no puede ser más claro, que es arosízate. Realmente el objetivo de esta campaña es que el socio pueda enganchar a un nuevo socio, ¿vale? Si alguno quedó rezagado y todavía no hizo la carta a los Reyes, que pueda pedir su abono de la Arosa a los Reyes Magos. Los precios van a ser evidentemente acordes a la duración del carné, ¿vale? Que os paso a explicar. El carné de tribuna costará 50 euros, preferencia y fondo 40 euros, jubilado 30 euros, sub 30 30 euros y sub 15 15 euros. Nosotros creemos que es una muy buena campaña. Sin lugar a duda, nosotros necesitamos a los socios, necesitamos a los abonados y creemos que es un tiempo de disfrutar. Por eso queremos contar con todos vosotros y con cuanta más gente mejor. Por eso que arosízate y adelante. Pero eu calculo que debemos de andar sobre 1.300 socios, máis ou menos. Este ano é o que estamos vivindo, creo que está bastante ben, porque, como dicía antes, é moi complicado encontrar a moitos destos socios, porque uns teñen medo a salir e outros, bueno, o que si nesta campaña o que pretendemos é que aquel, por un motivos ou por outros, non se enchufou a principio, que agora que poida enchufarse, non? E máis aqueles que nunca foron, moito mellor, non? Para que o club siga crecendo en este concepto. Hai un carné que se nos olvidou de poñer, que é o carné especial, do cual, bueno, vamos a valoralo máis ou menos con todo, é aquel que se queira facer carné especial, donde leva silla e máis leva non pagar ningún día de club sin pasar por taquilla, que máis ou menos quedaría en 80 euros. Efectivamente, Navidad se regala ilusión, se regala unión, e que máis ilusión que vir cualquier domingo a Lomba, e que máis unión que estar na grada co club, co equipo. Entonces, por supuesto que o planteamos así e que se poida pedir na carta aos Reis Magos o carné do Arosa, por que non? É moi sinxelo, vale? Temos a disposición tanto na página web, como que non se poida desplazar aquí, tendo a opción de recollelo logo na tienda ou que se envíe directamente á súa casa, ou pode retiralo nos puntos oficiais de costumbre, como son a oficina do club ou Ofimática Arosa. Pero o que si é seguro é que non nos marcamos límites. Nos encantaría poder enganchar a canta máis xente mellor, pero bueno, non temos unha previsión propiamente dita, porque é un feito que nunca antes se había dado nesta categoría e con estas condicións. Entonces non sería sinxelo cuantificalo. A nos gustaría conseguir outros 1.300 máis, pero bueno, se son 10, benvidos sea todo o que veña, todo. Eu creo que o ambiente da Lomba é espectacular. Eu creo que a xente que veña aquí solamente polo ambiente xa gana moito, non? Porque a verdade é que ver as gradas da Lomba así, é fenomenal, non? A verdade é que eu outro día fun a Madrid e marchei no descanso e a verdade é que marchei moi triste, porque me gustaría estar aquí, porque o ambiente que había era moi bonito, e creo que todos os domingos é bonito. Esperemos que siga así e que nos divirtamos, porque eso vai a demostrar de que estamos ganando e conseguindo o objetivo. Cousa que é moi importante, non? Vamos a regalar unhas camisetas entre os que saquen o carné en estas fechas, non? Para a segunda volta, para que aqueles socios novos que se produzcan no club a partir de agora, que poidan levar a súa camiseta tamén. Vai a ser un sorteo
camisetas, non dicimos a cantidad, pero bueno, valoraremoslo e miraremos para que algún deles, ou se pode ser máis de un, de dous, e de tres, e de catro, pois que leven unha camiseta como premio. Máis xente xoven, e que sí que é verdade que, aunque se pode decir que entra a mesma cantidad de xente agora que antes, a xente agora está moito máis metida no partido, anima infinitamente máis, e sí que se genera un ambiente moito máis bonito e moito máis familiar. Eu creo que cabe decir que somos con diferencia a afición que genera envidia na categoría. Creo que sin lugar a duda temos con moita diferencia a mellor afición da categoría, e non pasa nada por decirlo, porque é así.